maravilla de visita que tivemos dos máis novos, dos cativos e cativas do Cluny, aquí na mesma rúa, aquí pretiño, a verdade que tiveron que cruzar a Vila Rúa. Pero agradecemos esa visita. Tamén imos empezar xa con tempo de entrevistas. Temos unha mañá interesante, mañá xa de xoves, 12 de marzo. Xa estivo aquí nos nosos estudios nunha das grabacións dun podcast. E agora, pois, volve de novo porque hai cousiñas interesantes que van a ocurrir a final deste mes, nun punto concreto. Imos a falar da historia de Galicia, máis concretamente da súa capital. Imos a falar, coñecer máis que isto dos guías turísticos. Eses que soen amosar as bondades, os segredos, desmitificar mitos, engadir mitos novos, en fin, todo en base á historia, todo en base ao que fomos, á tradición e ao que se sabe. Bueno, pois hoxe imos falar cun guía turístico oficial de Galicia que percorre, pois eso, diferentes recunchos da nosa comunidade, especialmente de Santiago de Compostela. Juan Alonso, el guía Juan nas redes. Moi boas, benvido novamente a este estudio. Que tal, bons días, encantado. Como estás? Ben. Todo ben? Todo ben por ahora, sí. Bueno, estiveches por aquí, sí. Estiveches hai un tempiño visitándonos, xa hai algún tempo, e sigues mostrando a capital de Galicia tal e como é. Achégate un pelín máis o micro para escoitarte mellor. Seguimos nas mismas, sí. Que é todo un guía oficial. Guía oficial. Que é importante o de matizar o de oficial, ¿no? Porque haberá as acreditacións, incluso no desempeño laboral, para mostrar ou hacer certas cuestións, é necesario ser guía oficial. Vale. Como chegaste a ser guía? Que formación ten que haber detrás para ser guía oficial de Galicia? Bueno, creo que cada un ten a súa historia, non? No meu caso, eu licenciei en Historia, eu intentei tirar pola vía de investigación, de feito estive traballando con beca de investigación na Charles University de Praga, no tese de doutoramento, Bueno, pois a cuestión é que chegou o 2008, as famosas políticas de austeridade, non había moitas opcións, e como estive en Praga traballando previamente, pois intentei no ali, e comecei a traballar de guía, xurdeu unha oportunidade, e estuve ali, pois, 2 aniños e medio, 3, unha cousa así. Vale. De aí a Barcelona, 5 aniños ali na capital catalana, tiraba a morriña, chegou a pandemia, e foi cando vim para aquí. Hai 6 aniños. Sí, eso, pasei de licenciado en Historia e Investigación, e finalmente saqueime unha FP de guía, porque podes tanto cursar unha licenciatura de turismo como sacar unha FP como a mí no meu caso. Tamén hai, sí, unha... E si formeime profesionalmente, xa aquí, pois, novembro de 2020, creo que me instalei aquí, plena pandemia, desierta. Vamos, que, sí, total, Foi complicado, neste sector, sí. Pero era volver a casa ao final tamén o que quería, entón. Sí. Morriña, que tira moito, que eu sei de que vai iso. Ao final un pode sair da aldea, pero a aldea sempre está nun, sempre quere un volver a casa. É verdad, total. Guía, isto é mostrar, isto ten mitad de historia, isto é mostrar a historia dos lugares a xente que o precisa ou que quere. Eu creo que incluso non solamente mostrar, interpretar, e construir e traballar, porque ao fin e ao cabo, claro, cada un ten o seu background, por así dicilo, académico. E a mí unha cousa que me costou moito é pasar dun ámbito académico á divulgación. E unha das cousas que fun aprendendo co tempo é que o tour non é para min. Eu podo ter uns certos intereses históricos e gustarme, pero ao final eu teño que dar un servicio e quero tamén enganchar a xente no meu recorrido. E teño que entender que a xente que teño diante, o mellor teño aquí un albañil, teño un licenciado económico, son abogado, teño que adaptar todo ese discurso, todos os meus coñecementos a un público moi determinado. Claro, entonces, perfis de todo tipo. De todo tipo. De todo tipo. Me digo, mira, hai aquí 20 abogados. Pois mira, pois xa faz un percorrido sabendo que pero hai pouquiño unha excursión de uns rapaces dun instituto de Boiro, que eran mitad portugueses, mitad galegos. Entón, tens que xogar con iso, adaptarte. Entón, claro, unha cousa é o meu coñecemento, outra cousa é a adaptación que teño que facer para cada grupo, para cada ruta, e entender co paso do tempo iso que ao final o tour non é para min, que é para a xente. Entón, é unha parte pedagóxica moi importante neste sentido. Vale. É imprescindible un guía para coñecer. Unha vez que está o grupo, que é o primeiro que se di? Por onde sois empezar o percorrido de Santiago de Compostela? Tes un punto de inicio sí ou sí? Que ten que ser? Cada guía ao final ten o seu estilo, non? A min gostei moito comezar na Praza do Obradoiro, porque é un pouco... Empezas no Obradoiro? Sí, a meu punto de encontro suele ser aí, porque ao final te así reunidos tamén os poderes históricos da cidade. Entón, como punto de inicio, para entender como
como nace, como foi medrando, pois temos aí o reitorado, a parte cultural e académica, te Espazo Raxoi, tamén se quere falar da cuestión política, o Hostal dos Reis Católicos para falar da hospitalidade co peregrino, pero tamén co turismo, que a día de hoxe guste máis ou guste menos, sigue tendo un peso enorme na nosa economía. Tamén temos a catedral, que ao fin e ao cabo representa ese poder histórico e religioso da cidade, o que representou durante séculos para Europa. E depois xa, rúa vai, rúa ven, praza van, praza ven. Non é cuestión de que aproveitemos esta entrevista para que nos fagas o tour, pero seguinte parada onde te detés e te detés con ganas, que dis, este punto tamén ten algo de máxico, dicías a Praza do Obradoiro por todos os poderes representados, e simbolismo de como medrou a cidade, non? E despois, onde te detés sí ou sí? Home, a Praza de Abastos para mí é fundamental. É un sitio que coñezo, que me gusta, porque cando vin aquí en 2002... A ver, tampouco fagades números ahora para saber o vello que son, pero empecé a carreira en 2002, eu vivía na Praza de San Agustín. Sí. Entón, desde que me mudei das Somozas aquí para estudiar, pois teño como unha certa conexión emocional ou personal, e sigue me parecendo, a ver, se a catedral é o corazón histórico da cidade, para min a plaza é un corazón sentimental ou incluso vital da nosa cidade. Que é económico tamén, pero hai algo máis. Sí, a parte gastronómica. Hai outro tipo de templo que se disfruta máis cando un está de vacacións. Hai moita xente que lle gusta o románico, pero tamén lle gusta mandar aí unha... É verdade. É certo cando se di que o segundo lugar máis visitado de Santiago despois da catedral? Hai algo de titular xornalístico en todo isto? É un reclamo de marketing publicitario ou realmente é un lugar de tránsito, de visita e de disfrute ao final? Eu penso que ao marxe dos titulares, se un se dá un paseo por ali, sobre todo cando chega a temporada alta, onde se concentra a xente ao fin e ao cabo. Toda a xente vai a ver no Obradoiro e na Praza de Abastos. Estadísticamente non sei como fan a contabilidade, pero é certo que é dos lugares con máis vida da... De feito, cando pecha a tarde, quen queda ali? Moi pouca xente, o sea, ao final... É verdade. Eu creo que é un termómetro moi interesante. De feito, para min os mercados, cando vou de vacacións, porque ao final todos somos turistas en algún momento do ano, un dos lugares que máis me gusta visitar sempre é o mercado, porque falache moito da cidade que estás visitando. E é un termómetro moi interesante para ver o... Total. Dixeches dous puntos que quizáis a xente que nos este escoitando, os picheleiros, claro, Praza do Obradoiro, claro, Mercado de Abastos. Dime ese outros lugares que teñen historia e que seguramente moitos composteláns incluso non poden coñecelo. Porque Santiago ten... Xente, é que aquí hai moitas esquiniñas que están... É que aquí hai moitas, Están bastante ben. Por exemplo, é unha das zonas, que pasa que os picheleiros van a conocer, pero unha das zonas que máis me gusta, eu vivo no barrio de San Pedro, na zona seminario menor, por aí. Eu gusto moito ir a Bonaval, por exemplo, porque sigue sendo... Entra dentro do casco histórico, non é casco histórico a Almendra, tal, é un pouco esa cidade que nace nos arrabaldes do núcleo da cidade, e é un oasis aínda é un oasis. Entón, cando remate de traballar, pois ir que hai con nenos esa paz de xogo, de tranquilidade. E aparte de San Pedro aí, que é un barrio que ten moita vida a nivel gastronomía, tomarlle aí un café con Nacho no Black Cat, que sei, é barrio final. Entón é unha cousa, ten moita historia. Nós témolo como barrio, como un barrio máis, pero das un pasito por ali e ves cousiñas que son moi interesantes, sí. Que pensamos que é certo esos mitos que ten Santiago de Compostela, que son moitos, mitos, lendas, pois mira, aquí transcurriu, aquí escribía, aquí facía, aquí que dismea isto de nada, isto é marketing, isto é mito 100%. Precisamente en relación con San Pedro, cando baixen por ali os peregrinos, que veixo sempre cando baixo a traballar, non? Atópanse en Porto do Camiño no chan unha frase que é de Europa construíse camiñando, peregrinando a Santiago de Compostela. Eso dice moito. Moitísimo. Bueno, pois atribúse a Goethe, pero posiblemente xa unha falsa atribución ou un apócrifo, e nestas cuestións, un libro que a mí me resultou moi interesante, é un libro que recomendo, que é dun... Eu vou dicir ex-profesor, sigue sendo profesor porque sigo aprendendo dele. Podes amosalo na pantalla. Sí, mira, eu vou dicir ex-profesor, pero como sigo aprendendo dele, Andrade sacou un libro moi interesante que se chama As peregrinacións a Compostela, mitos, historia e falsidades. Entón, cousas como esta van a topar un montón. Vamos, que Santiago non se construiu peregrinando, ou sí, pero non... Sí, pero a frase ou a atribución... Eu tampouco penso que temos necesidade de inventarnos cousas, temos suficiente potencial histórico e cultural como para ter que tirar dun alemán
como para promocionar a nosa terra, non? Pero bueno, Hai algunha aí outra, está moi, a nivel institucional está sí, moi presente. Sí, moi presente. o escoitei outro día nun acto Institucional. eurodiputados dicindo, Sí. como xa sabedes, non lembro se citaron, entendo que sí, pero que Santiago de Compostela Europa construíuse peregrinando a A ver, Santiago de eu, con todo Compostela. o respeto, entre un eurodiputado e un catedrático de Historia Medieval, eu quedome co profesor Andrade, que ten moi boas referencias, e aparte como profesor meu e amigo, é verdade, é verdade. un referente. Que máis? Algunha outra? Algunha outra que pase pola túa mente? Algunha anécdota? lenda? Mira, hai pouquiño estou lendo un libro que é moi interesante, que é do outro profesor da Facultade de Historia, que é Xosé Manuel Sánchez. Ese? Vamos á pantalla, para que a xente curiosa... E que trouxen en relación a cousa que saiu na prensa hai pouco. Iglesia, mentalidad y vida cotidiana en la Compostela medieval. Libro moi... Ambos os dous son didácticos, son pedagóxicos, son fáciles de ler. Isto ven en relación á aprobación do... Bueno, a resolución do concurso de iluminación da cidade Bella de Santiago. Sí. Que o proxecto AERME... Sí. Claro, a cuestión de iluminación sempre tuvo unha cuestión, foi unha cuestión especial na nosa cidade. Claro, durante séculos a cidade era de noite sombría, lúgubre, predominaba a sombra. Ata que chega a principio do século XIX non temos a iluminación moderna. Houve antorchas, houve tal, pero claro, predominaba a noite. E dende o século XIII, diferentes reis como Alfonso XI ou incluso a Reina Isabel a Católica comenzaron a facer unha serie de donacións para manter velas e cirios permanentemente encendidos na catedral. Entón, claro, a catedral do século XVI non tiña porta. E convirteuse nun faro na cidade, ao fin e ao cabo. Imagínate unha cidade onde a sombra era o que abundaba, e de repente... No século XVI a catedral toda iluminada con fachos, Dende o século XIV comezou a haber permanentemente encendido unha serie de velas donadas por xente con recursos económicos, pola monarquía, Isabel a Católica, digo Isabel a Católica por ser a máis coñecida, non? Entón, claro, cando caía a noite convertíase nun faro. Tamén se xoga nese espacio simbólico de un faro da cristiandade, un faro para a cidade de Compostela, pero un faro para o peregrino. E no 18, se lembrades a que hoxe chaman a Torre Berenguela do reloxo, cando temos un ano santo compostelano, encéndese a linterna, a parte superior. Claro, se xogou no 18, pero durante moitos séculos xa a nosa catedral convertíase nun pequeno faro, unha luz na noite compostelana. Isto conectei-no por, claro, como hai pouco o da iluminación, dixo, pues mira, o tema da luz aquí na cidade sempre foi moi interesante. Este libro fala un pouquiño sobre eso tamén. Toca moitas cuestións, pero eso parece unha anécdota moi interesante. A catedral, o peregrinaxe, a religión, entendida en múltiples facetas, pinta moito en Santiago de Compostela, porque se quitamos a igrexa, se quitamos a catedral a Santiago de Compostela, perdemos boa parte da nosa economía, boa parte da nosa idiosincrasia, temos que ir da man, máis alá das nosas creencias, pero temos que ir da man, non? É un pouco... A ver, ao final, a nosa razón de ser histórica, quero dicir, isto naceu como naceu, fin ao cabo. Evidentemente, co paso do tempo, xa estamos no século XXI, foi perdendo peso, a xente ven aquí por outros motivos. A marxe da cuestión religiosa, que considero que históricamente foi central, eu creo que ao marxe da igrexa tamén temos un potencial cultural, histórico, gastronómico, temos alicientes suficientes para a xente que non busque tanto a cuestión religiosa como para visitarnos. Claro. Soubemos aproveitar a cultura, non? Vamos, outra cousa non teremos aquí, pero gastronomía, cultura, tal... Hai moitos motivos para vir. Interesante. Oye, me comentabas que soedes facer charlas con xente, bueno, acabas de nomear a xente vinculada á Facultade de Historia, e soedes falar de todo isto nun grupo, nun lugar, contame esas charlas. A ver, xa hai un par de aniños, o meu socio Fran, que é de Carballo, mais eu fundamos unha empresa que se chama Explore Galicia, onde intentamos reunir actividades de ocio, culturales, actividades de calidade, non? Claro, nós ao fin e ao cabo vimos aquí, eu polo menos, ela é de Carballo, non? Pero traballo na Coruña sobre todo, e nós non solamente queremos ser unha empresa de turismo ou de actividades culturais, senón que queremos formar parte da cidade na que vivimos, na que teña a miña familia, ao fin e ao cabo tamén, non? Entón, así, baraxando certas opcións, comenzamos a facer unhas xornadas que se chaman Explore Historia, pero vamos facer xa a quinta, o 27 deste mes, a 7 da tarde, en Marida Vencerás. Xavi deixanos a súa casa, entón soemos facer aí unhas presentacións de
libros, tuvemos a profesores como o profesor Bermejo, da Facultade de Historia, tamén tivemos a Castro, Andrade, incluso unha vez fixémola en Carballo, no casino, o que pasa como socio deportivo, aí non casamos moito, pero bueno, dixo, esta non vou a mellor, porque presentamos un libro sobre o penalti de Jukic. Famoso penalti. Sí. Fixémolo en Carballo. Entón, pouco a pouco imos facendo unha serie de charlas. Nós intentamos facer cousas pequenas e recollidiñas. Nós facemos, 10, 15 persoas, un libro, para que haxe un pouco de coloquio e interacción. Non queremos un auditorio, que nin non cheríamos, non, pero non somos tan ambiciosos, queremos facer algo que xere barrios, ten feito a xente que ven e xente da zona. Entón, chegache un señor como Andrade ou como Xos Manuel Sánchez que vai vir agora, presentache un libro tan interesante como este que che falaba do que era a nosa cidade, e creo que enriquece barrio e a parte da charla ali, claro, nunha vinoteca que se toma. Pois Xavi, Marida nos ven a charla. A xente é moi curiosa. A xente preguntará todo o que ti explicas ou escoitará con atención, pero terá preguntas que poden ser algunha, pois non había pensado nisto, pero a xente preguntona, a xente quere saber máis e máis. Hai de todo, pero, bueno, hai sempre preguntas clásicas que... Dime top 3 de preguntas clásicas. Mira, top 3, unha que sempre digo, mira, temos unha catedral, temos un casco histórico espectacular, temos a Martín Pinario. Unha pregunta que sempre cae é a de, que es lo de Seguros Mutuos Santiago? Amigo. Porque como está presente en moitísimas casas, ¿no? Eu digo, mira que temos aquí un conxunto arquitectónico brutal e a xente lo de seguros motos. Os picheiros a verano ou unha institución, bueno, 1865, entre o Concello e unha empresa, loita contra o lume, non? Entón era unha aseguradora, ti pagabas unha cuota e se recibías uns danos por un incendio, pois cubríacho os desperfectos. Sempre cando, unha cláusula que me gustou moito, non fora feito por motín popular ou unha invasión estranjera, unha cousa así, unha... Claro, como que tempos eran que din, se hai follón aquí non te cubrimos. Pero si fuego del cielo, decía, un rayo así, sí que se cubría. Si había unha serie de cláusulas moi interesantes que falanche moito... Atención ás plaquiñas. Claro, eu digo, mire, temos aquí un conxunto románico, un conxunto... Tes barroco, tes Domingo de Andrade e tal... Pregúntame sempre polo de seguro. E eu podemo confirmar o resto de... Que máis outra? Outra máis? Outra pregunta que sempre toca. O clásico, onde pode comer pulpo. Onde pode comer pulpo? Que é un clásico, evidentemente, cando un vai de vacacións interesalle a historia, pero tamén... Sí. Eu, cando chego ao fin de semana, gusto moito recomendar ir a Feira Padrón, porque é unha saída que está aquí cerquiña. E dis, mire, pode... Recomendas, sí? Sí, porque está aquí ao lado, e moita xente, claro, nós somos de aquí. E o mellor non lle damos o valor que ten ter unha feira como de Padrón, igual que ter as paisanas aí no mercado de abastos, non? Pero a xente que ven de fora, imagínate unha persona que ven de Madrid ou de Barcelona, unha gran cidade, de Buenos Aires, para mí é algo que é moi noso, que xa non solamente a gastronomía, é cultura, é barrio, é aldea, e dixen, se credes que un pulpo, pois hai pulpeiras. E vedes un pouco, non solamente capital, como a capital sempre é unha realidade formada dun territorio, non? Hai 20 kilómetros que está aquí ao ladiño, e vedes unha feira, vedes xente local, comedes ben, sí. A sombra do peregrino está da Praza da Quintana, eso é premeditado, eso... Home, eu penso que foi fortuito, pero foi unha coincidencia moi agradecida para moita xente, no sentido porque che dá moito xogo para contar certas cousas. E que sigue chamando a atención. Sí. E segue de vez en cando entras a sombra do peregrino na Quintana. É raro que pregunte, o sea que vai a vela, explicala, non? Porque ao fin e ao cabo un mito e teño outros intereses, teño outras prioridades nos meus recorridos, non? Pero cando facía así un tours así das 7, 8 da tarde, máis pola tarde noite... Cando se vai... Claro, que tamén va saliu, que sei, imagínate, ás 12 da mañá... Aquí hai... A mí non me gusta tanto falar das cousas que non se ven, senón do que temos presente. Cando traballaba, por exemplo, tamén en Barcelona, barrio judío de Barcelona, el tour de las ausencias, dicía un amigo meu, porque claro, era unha cuestión de aquí había, e aquí tal... que ten a súa interese, non? Entón, pero bueno, é unha das preguntas clásicas tamén cando estou pola Quintana, sobre todo explico sempre desde Quintana de Vius porque estamos en riba, temos unha perspectiva, e era aquí onde está lo de... Se o da Somo, xa chu conto, tal. Pero, sí, é un clásico que cae de vez en cando, sí. Persoeiros relevantes, na outra entrevista falaches un pouco do que foi considerado fundador de Santiago de Compostela. Dime algún persoeira relevante pola súa función, pola súa defensa, por algo que ten que
que ester vinculado coa capital de Galicia, Juan? Pois mira, unha persona, bueno, falaba de Diego Xelmírez, non? Falaba de Diego momento, Xelmírez naquel momento, que Diego Xelmírez basicamente, como dicía, puxa Santiago un pouco no mapa de Europa, que realmente como santuario xa tiñamos certa relevancia, porque isto non nace un día para outro, pero a súa labor de marketing foi espectacular, a súa conexión co Papa, con Calixto II, todo, axudaron a poñerlo no mapa. Pero mira, de unha persona que tal vez inacitable sería, entre outros, Están pasando agora cantos pola vente. É que habería tantos. Mira, pois tal vez Alfonso II, por citar un que é moi coñecido tamén. Alfonso II. Porque, ao fin e ao cabo, se el non fixera ese viaxe do Oviedo aquí, non teremos un camiño primitivo, non teremos unha conxunción dun poder político e religioso que dera lugar ao que temos hoxe en Compostela, non? Creouse ese primeiro templo, e dese templo a Catedral actual. Pregúntache, canto tempo se construiu a catedral? Canta xente formou... Contache un pouco do Preguntaronme aínda esta semana, sí. Canto tempo, claro, sempre cito as datas 1075, 1211, preguntaronme, pero tamén había xente suficiente para traballar, tal, que había os que eran talleres itinerantes, había moita xente, canteiros, profesionais, que ali onde había traballo iban aí, entón aquí chegaron un grupo de formouse un grupo de 50 canteiros en inicio e comenzaron a traballar na Empezaron 50 a catedral? Un grupo de 50 coñecido, 50. pero posiblemente habería máis, había xente que incluso aportaba traballo voluntario, foi un traballo complexo, sempre digo, 1075, 1211, non me parece tanto. 1075, 1200... Non. Non me parece tanto. Non. Para esa monumental catedral... E coas técnicas do momento... Claro. E... Que técnica? Que? Menos cero. Rudimentario, pero aí están. Al final, se non é por eles, non estaríamos aquí, non? Podemos comparar con Sagrada Familia, que... cunha labor tecnolóxica e aí está. E aínda está aí. Tampouco interesa moito acabalo, non? Quero dicir, sí, é que dá impresión. Parte do seu romanticismo, do seu aquel é que están traballando e cando la acaban, xa se verá. É como unha obra que continúa, o punto final, pois o punto final as ben, xa está, pero sí, dá un pouco de Pero se fora traballadora, traballara por obra, igual non me importaría estirar un par de anos, non? Entonces, total. Pero fora parte un pouco da súa esencia, non? Sí, é verdade. Pois xa vos digo, nunha Europa nas circunstancias que era con os medios técnicos tan concretos e para min pareceme 1075, 1211. Que cantos anos son? Porque son de letras, pero... Eu son de historia, chamo un ingeniero, un matemático. Que falan, pero bueno, son... Incluso fachadas aí como uns adobradoiros, 10 aniños, unha cousa así. Claro, depende cando mides, cando se presenta o proxecto ou cando se leva a cabo o traballo efectivo. Non sei, a min... chame moita atención, coñecendo moi poquinho de enxeñería, arquitectura e tal, que parecen tempos moi prolongados cando realmente falamos de algo excepcional en circunstancias excepcionales, enfermidades, problemas de carácter bélico, guerras, revoltas, e que nesas circunstancias se levantaran proxectos deste calibre, a mí pareceme a forza dun pobo aí, tamén. Total, que marcaron o que somos. Estaría contigo falando ata unha que remata o programa, porque é tan interesante o mundo da historia que a mí particularmente me encanta. Intento empaparme o pouco tempo que teño de cosiñas que forman parte do noso día a día, o encargado de darlle divulgación e non quedarse en recibir a turistas e mostrarlle a capital que somos, senón tamén facer cidade con charlas o 27 de marzo, Explore Story, en fin, un home vinculado á cultura e demais. Vamos por bo camiño, me refiro. Seguimos tendo mimbres para seguir mostrando a cidade, vamos por bo rumbo, porque van pasando séculos, non perdemos a esencia, coidamos o noso, temos respeto polo noso patrimonio. Habería que cuidalo mellor un pelín máis. E non me refiro a restauracións de edificios, que temos unha boa marcha, quero dicir, vas ao Obradoiro, é raro, ou pasa polo casco histórico, é raro non ver andamios. Pero eu penso que igual deberemos cuidar un pouco máis o noso no sentido de valoralo mellor e ser consciente do que estamos visitando. Moitas veces o feito de vivir aquí, e xa non somente por nós, porque creo que o picheleiro valora ben a súa cidade. Tamén polo turismo que temos, que a veces chega e según que perfiles non son os máis cívicos do mundo. E nós tamén temos, o mellor eu intento desde o meu traballo, non dar certa pedagogía e dicir, olha, valorade ben o que temos aquí, que
isto é patrimonio, é historia, a nosa cultura, vide, pero con certas maneiras. Basta con pasarse pola Praza do Obradoiro no Brao, que eu traballo ali todos os días, e o calquera guía o compañero se pode dicir que ves actitudes que son pouco cívicas. Entón, no sentido ese que deberíamos mirar un poquinho mellor isto, e po pichereiro tamén dicirlle que sei que estamos acostumbrados a ver o noso casco histórico todos os días, pero que ten un valor espectacular. Perdemos a perspectiva e... Sí, a forza do costume, non? Sí, por iso vou dicir. Por unha parte, eso, os que veñen é que cando non se pase polo Obradoiro no Brao, un poquinho de sentido común, home, de responsabilidade e de madurez. É para a xente de aquí... Que todos somos turistas, No, sí, evidentemente, é o primeiro. Bueno. É para a xente de aquí que aproveiten para admirar nosa cidade, porque un perde a perspectiva, efectivamente. Juan Alonso, el guía Juan, lembras a cita do 27 de marzo? Dime... 27 de marzo, Marida Vencerás, vale. 7 da tarde, faremos unha charla. Se queren asistir, que me escriban o correo ou ao Instagram. Ou polas redes. O Instagram, el guía Juan, ou Explore Galicia tamén, que nos siguen aí. Vale. Pois graciñas pola visita, tío. Graciñas pola visita, a ti porque é que é un gustazo, falar de... Pois... que moitas veces falamos de terceiros ou poñemos en as emisoras locais, pensamos que falamos de Santiago, pero falamos das circunstancias de Santiago, pero hoxe falamos de Santiago. Sí, a verdade. Da historia de Santiago, de como nace Santiago, de todo que de agocha. Humildemente, ímolo traer por fascículos. O gallá podes vir máis adiante, seguimos falando da nosa cidade e dos segredos que tamén agocha o ser guía oficial de Galicia. Gracias, Juan. Ata a próxima. A vos, ata a próxima. Encantado. Un placer.